deixos de derroteiros pola cartografía que non había límite para os seus soños. Faloulles de linguas, de razas, de plantacións de café e azucre e de comercio, de especias e pedras preciosas, como aos mariños que os precederan na descoberta do novo mundo. A capital atlántica ensinoules o mapa das estrelas da cunca celeste para que soubesen defenderse nas revoltas augas de vida. Contoulles que eses brillos procedían de astros que permanecían a miles de kilómetros da Terra e, por tanto, as luces que admiraban podían pertenecer xa ás estrelas mortas. Velaí o engado da velocidade da luz, suspiroulles. Bueno, este é o cacho que máis me gusta da obra, xa que son varias metáforas e varias explicacións de todo tipo de cousas, poñendo todo tipo de exemplos. Pareceme un cacho moi bonito. Cando Rui e Filipa están estudando en Lisboa, cando foron os dous para estudar en Lisboa, e os dous anotaron no seu caderno estas explicacións. Pareceme algo interesante e algo bonito da obra. Bueno, na miña opinión, penso que a obra é bastante entretida, apaixonante. Pareceme bonito entrelazar unhas historias con outras e que a partir de varias historias acaben só nunha, como é o caso de Filipe e de Inís. Parece unha novela bastante bonita, entretida. No caso, está todo o tempo contando historias, datos, as historias todas como se unen. Pareceme algo bastante interesante. No caso de Filipe e de Inís, a historia é bastante apaixonante, difícil. Pareceme como a vida mesma, unha obra que reflexa a realidade, aínda que sexa bastante complicada, porque a historia é bastante complicada, os datos que pasaron, todo, pareceme bastante interesante, bastante, non sei, parece unha composición bonita. Cando estaba lendo, cando a lín, pareceume algo pois bonito, algo que non se esquece, xa que é unha historia bastante entretida. Hai bastantes datos polo medio. Pareceme entretida, non é aburrido lela, sempre está contando cousas, unhas historias, outras, e ao final acaban só nunha, que é na historia de Filipe e de Inís. Pareceme algo moi bonito. Na miña opinión, está ben. Eu recomendo este libro para a xente que teña ganas de ler un libro, calquer cousa eu recomendo yo. Pareceme un libro moi chulo. É fácil de ler, fácil de comprender, non ten nada. Simplemente é ler con gusto e seguida pasa. Pareceme moi bonito.